A lingua galega. A nosa lingua, herdo de séculos de historia, é unha femia que resiste, forte e dura, encarando salvaxes embates, forxada a forza de golpes, de fame e de penurias. Bocas pechadas polos señoritos, miradas de esguello, desprezo, pailáns. Nunca silenciada nas casas dos labregos, nas verbas dos mariñeiros, na alma dos emigrantes, aínda que negros séculos se cinguiran sobre ela. O pobo humilde chan gardou celoso alfaia, aferrollando o tesouro da nosa fala, aínda que a moda fora falar outra estraña. Deixóullela en herdo aos fillos, ensinándollela dende o berce, como se ensina aquilo que moito se ama. A nosa lingua foi a guía do arado, escachando terras bravas. O berro que lanzou as redes para loitar coa marusía e traer comida a casa. Fuxiu, ferida polos montes desta terra, perseguida pola falanxe, pola opresión e a miseria. Camiñou de noite nas alforxas do contrabando. Foi alma do pobo nas lareiras, nos fiadeiros das casas, nos muiños e nas eiras, nas cantigas das festas e nas ledas romarías, nas segas do pan, nas mallas, sementeiras e vendimas. Traspasou moitas fronteiras nas maletas dos galegos, pero volveu vivo ao pobo con cariño e esperanza. A nosa lingua non é unha meretriz, nin é moeda de cambio. Se queremos que brille sempre e non se apague a súa chama, ensinémoslle aos cativiños, orgullosos do que somos, galegos en corpo e alma, para que non morra de tristura ao non sentirse querida nin digna de ser herdada. A nosa lingua fermosa é un lábaro de esperanza para sobrevivir como pobo. É a nosa esencia máis clara.